gustaría facerlle unha pregunta ao señor Renda, que polo que saiu nos medios vai a ser a persoa que se encargue do tema do urbanismo, se está de acordo con esta maneira de proceder, que se facturen os servizos sen que exista a publicación da licitación, da redacción, da dirección de obra e da coordinación de seguridade e saúde. Como vai a actuar? Ben, a partires do pleno de organización, como tenente de alcalde e responsable de infraestructuras rurais, poderei dar boa conta de como vamos a actuar. Estas últimas semanas estivemos contrastando todas aquelas cuestións que nosoutros víamos que se estaban a facer nesta materia polo anterior concelleiro delegado, tanto co secretario como coa interventora, e terá vostede o Grupo Municipal do Partido Popular a oportunidade de saber e de ver de primeira man como vamos a actuar xa neste caso dende Vilalba Berta ao respecto dunha cuestión que para nós é fundamental. Dixémolo na oposición, dixémolo en campaña e dicímolo agora que estamos no goberno. A mellora e o mantemento da rede viaria municipal é unha cuestión de xustiza, hai que facer xustiza en materia de investimentos cos veciños das parroquias e hai que facer tamén ben as cousas como non podía ser de outro xeito en materia de transparencia e contratación. Polo tanto, terá vostede a oportunidade, o seu Grupo Municipal, como dicía, de velo e de contrastalo e de tamén interpelalo nas vindeiras sesións ordinarias e extraordinarias do Pleno Municipal. Bloque Nacionalista. Bueno, eu é a primeira vez que escoito, cando se fai unha licitación da obra, dicir unha cifra, facelo sin IBI. Eu, verdadeiramente, pensei que usted, a mellor, pensaba que era a inversión do suxeto pasivo do artículo 84 da lei, donde os contratistas poden facturar sin IBI. Non, no caso da administración pública hai que pagar o IBI. Entonces, penso que ten outro descoñecimento, é dicir, intentou xugar unha baza dicindo que esa cifra, cando se fala, son de precios totales, é dicir, cando se saca unha licitación, ponse unha cantidad, mas o IBI, senón o señor que ten a licitación e que ten a adxudicación, evidentemente ten que pagalo a administración pública, salvo que vostede, salvo que teña jurisprudencia ao contrario deste artículo 84 que se refire á lei de IVA, pois que diga que é unha inversión do suxeto pasivo. Eu por dentro non nos coitei e non hai jurisprudencia ao respecto. Por lo tanto, xa veu aquí dicindo unha cousa que me parece sumamente grave, non ter en conta un imposto indirecto que a empresa que vai facer a obra o ten que ingresar, cousa que esta administración vai pagar, salvo que o Partido Popular quere ser eles o que lle paguen de seu peto. Por outro lado, o dos 6 millóns de euros, evidentemente, claro, como facía a señora Sandra Vázquez, hasta sumaba aos da Oficina de Empleo, hasta sumaba aos médicos, claro, sumaba absolutamente todo, é o que facía, bueno, ahora que están na Consellería de Igualdade, a mellor temos suerte e nos dá os 6 millóns de euros, cousa que non nos pasou antes. Entón, o dos 6 millóns de euros, evidentemente non sei onde saca esa cifra, pero bueno, eu non vou entrar tampouco nese debate. Respecto ás licitacións, sigue usted confundida. Mire, cando se trata de contratos menores, inferiores a 15.000 euros, non temos por que facelo e non fai ninguna administración. Sobre todo, se pode pedir, neste caso, hasta 3 presupostos. E con ese, o mellor o que dé a cifra máis baixa mediante invitación. Eu non sei se usted coñece esta lei ou a descoñece. É igual co tema de vigilancia da saúde. É o mismo, valen con presupostos. Nin máis, nin menos. É como se fai en todos os sitios. E, por certo, xa digo, aquí non hai ánimo de beneficiar a ninguén. Parecenos que a persona que estaba facendo o fixo ben, tamén o fixo ben co Partido Popular. Non temos por que ocultar ese dato, e non nos gusta cambiar, pero é que a lei non é o que está dicindo vostede. Non ten por que ser na plataforma de licitación. É que hoxe bateu o récord vostede. Por un lado, dixo que a Xunta o 99%, outro o IBI e outro que ten que salir a licitación. Por favor, veño mellor preparada para a próxima vez, que yo agradezco, pero bueno, o primer pleno xa se nota un poquinho por onde vai o Partido Popular nesta legislatura. Ben, pois, entonces, aclarado ese último punto que acaba de facer o señor Fernández, vamos a proceder á votación deste punto da orde do día. Votos a favor da aprobación do proxecto desta obra? Pois queda aprobado por unanimidade dos presentes. Moitas grazas ao Partido Popular, en este caso tamén por entender os razonamentos e dar o seu voto a favor xunto
cos outros grupos políticos. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto número 3, que toma de razón da composición e creación dos grupos políticos municipais. Ben, pois de conformidade a toda a normativa, damos conta de que a Corporación Municipal do Concello de Vilalba queda conformada con 4 grupos políticos. Grupo Municipal do Partido Popular, a súa voceira será dona Sandra Vázquez Domínguez, vicevoceira primeira dona Sandra López Rodríguez, vicevoceiro segundo don José María García Leira Boado, con 8 concelleiros en total. Grupo Municipal Socialista, PSDG-PSOE, con 5 concelleiros e concelleiras, voceira dona María Marta Rouco Seoane, suplentes don Eduardo Vidal Bamonde, don Luís Fernández Álvarez, dona Paula Vigo Lamas e dona María Elba Beleiro Fernández. Grupo Municipal de Vilalba Berta, con 3 concelleiros e voceiro don Modesto Renda Santiso. Grupo Municipal Bloque Nacionalista Galego, xa se lle comunicou o seu concelleiro, don Constantino Albite Muinelo, que tense que conformar como grupo mixto. Consta un informe de secretaría, se precisa algunha aclaración está a súa disposición, porque a normativa para que sea denominación de grupo propio exixe que sean 2 concelleiros como mínimo. Por tanto, así, evidentemente, o voceiro será don Constantino Albite Muinelo. Como é toma de razón, isto é simplemente manter informados, en este caso, aos membros da corporación e, por suposto, tamén o público que está seguindo o pleno. Pasamos, entón, ao seguinte punto da orde do día, o punto número 4, que a aprobación se procede da proposición da alcaldía relativa á renuncia de Sandra Vázquez Domínguez e o chamamento do seguinte concelleiro electo do Partido Popular, que corresponde ao expediente 2710 deste propio ano. Vista a renuncia presentada por rexistro electrónico en data de 22 de xuño realizada por dona Sandra Vázquez Domínguez o cargo de concelleira que ocupaba neste concello, do cal tomou posesión o día 17 de xuño de 2023 e de conformidade co previsto na legislación electoral e de réxime local, así como na instrucción da Xunta Electoral Central sobre sustitución de cargos representativos locais do 10 de xullo de 2003. Tómase nota de esta presentación da renuncia. Tomamos coñecemento para a súa efectividade da renuncia formulada por dona Sandra Vázquez Domínguez a súa condición de concelleira do Concello de Vilalba, comunicar este acordo á Xunta Electoral de Zona para que expida a credencial acreditativa da condición de electo a favor do candidato seguinte, que segundo os datos que obran no Concello é don Amador Ángel Guerra Ramil, que ocupa o posto número 9 na lista electoral do grupo político do Partido Popular nas eleccións locais do ano 2023. Por terceiro punto, que é o que temos que aprobar, é notificar o presente acordo os interesados afectos xunto co réxime de recursos pertinentes. Pasamos á aprobación a votación de aprobar este punto. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Sin máis asuntos que tratar, pois levantamos esta sesión desexando un bo día e unha boa fin de semana que xa está pretiño a todos os veciños e veciñas e, por suposto, aos membros da corporación.